Benvidas e benvidos ao FIC. Bueno, o FIC, Marc, o mini FIC. Agora sí. Benvidas e benvidos ao mini FIC. Ola, eu chamome Olaya e vou a ser a que vos sirva de guía por esta gala de escolas, vale? Pero non estou sola, como podedes ver aquí no escenario, non? Teño aquí a miña dereita a Martín Sánchez Paz, que nos vai acompañar coa música. Dámoslle un aplauso. Seguro que todas e todos vos estades un pouco nerviosas e nerviosos, pero nós tamén ti non, que sorte. Así que ahora me toca presentar a Marc. El, bueno, non sei se estará moi nervioso, o que sí sei é que el está aos mandos de a imaxen. Así que tamén pido un aplauso para Marta Eger. Agora que xa desafogamos un pouquiño, como vos ben sabedes, nas curtas necesítase sempre un pouquiño de música, un pouquiño de imaxes e un pouco de voz. Así que nós temos todos os ingredientes para facer que esta gala xa chegue solo un pouco todos os traballos que vos presentáchedes aquí o Minific, vale? Teño que saudar tamén a toda a xente que está aí ao outro lado das cámaras, en streaming, que poden ver en directo. Claro, non os vemos porque seguro que están nas súas casas tranquilamente, pero bueno, nós aquí temos o privilexio que hoxe imos poder ver en pantalla grande todos os vosos traballos. Así que pido tamén un aplauso moi grande para os que estades aquí. Claro, hoxe temos o Minific porque o FIC xa foi a semana pasada, donde os maiores puidemos ver moitísimas cousas. Toca agora esta fin de semana. Hoxe toca vos a vos, os máis pequenos da casa, disfrutar deste FIC. FIC. Martín, Minific, verdad? Mini xa sabemos por que é, verdad? Porque vos toca a vos, os máis pequenos da casa, verdad? Pero Minific, FIC, un F-I-C, FIC Bueu, claro. Por eso estamos aquí no Centro Social de Bueu. Pero, a ver, no FIC o F ten que ser de fantástico. ¿No, Martín? No, fantástico é, verdad? Pero no, va a ser que no. O F, claro, o F do FIC quere dicir festival. Claro, é un festival, porque hoxe non solamente vamos a ver as vosas curtas, hoxe temos un día de festa total, porque ás 4 da tarde temos un obradoiro de zoótropo. O zoótropo é un xoguete que permite a aparición do cine, que son como imaxes en movimento, que, bueno, trata o cine como se fora maxia. E hoxe, ás 4 da tarde, Cris, de Papel Cinético, vai a estar aquí en Bueu para dar ese obradoiro. Pero non só temos un obradoiro, nun festival hai máis cousas. Temos un concerto a 5 de Pacolas, que fai nada acaban de darlle o Premio Rosalía de Castro. Sí. Pois sí, a Pacolas, hoxe pola tarde. Ás 5 teremos aquí, ao lado do Centro Social, en concerto. Pero é que, ademais, nun festival
tamén pode haber familias, aínda que sexa mini, E rematamos este ano coas actividades do FIC e do MiniFIC ás 6:30 con curtas en familia. Vamos, que temos día completo hoxe. Festival, estamos de acordo. Pero FIC, o F do festival. Oí? De increíble. Non soa moi profesional iso, non? Non, ya. Creo que Martín o sabe. Vou a darlle o turno de palabra tamén a él. De internacional. Internacional. Porque durante todo este festival viñeron directores e directoras de moitísimos países e ademais hoxe a 6 que había 6:30, curtas en familia, podemos ver curtas que veñen de moitos sitios. De Australia, de Irán, da República Checa e tamén hai moitas de aquí, españolas tamén. Bueno, está moi claro, non? Estamos nun festival internacional de FIC. Quédanos o C. Por aí. Conta. Bueno, sería maravilloso. De creación e ben hai creación. De cortos tamén. É verdad, C tamén podía ser de curtas, tes razón. De cine. Sí. Vou vos contar un secreto. Antes era Festival Internacional de curtametraxes. Mira como acertaches. Pero como se fan tantas cousas no festival, agora é Festival Internacional de Cinema. Exacto. Porque hai todas estas cousas. Obradoiros, concertos, cine, películas curtas e tamén hai pelis longas, Así que, agora que xa está presentado o MiniFIC Bueu, eu creo que, Marc, xa podemos dar por empezada esta 8ª gala de escolas galegas, claro. Mima, creo que te pasaches un pouco, É ben grande este 8. Bastante, verdad? Sí, eu creo que sí. Mira, vou vos contar primeiro un pouquiño como vai a gala, vale? Para que saibamos o que nos queda por diante, ¿sí? Mirade, a estrutura da gala vai a ser deste xeito. Primeiro, imos presentar as vosas curtas. Primeiro as de categoría de educación especial, educación infantil e educación primaria, e logo imos presentar as curtas de educación secundaria. Despois, despois de presentalas teremos que miralas en pantalla grande, ¿no? A que viñeches de saber a vosa peli, polo menos en pantalla grande, a vosa curta. ¿Sí ou non? No, hombre. Bueno, que non a queira mirar non hai problema, eso é moi fácil, vale? Despois diremos a ver quen leva o premio da súa categoría. Entregaremos o premio e logo disfrutaremos deste festival con máis actividades fora. Eu creo que xa estamos preparados, non? Sí? Pois agora sí, que para non trabucarme en nada, Marti, estás preparado? Porque agora temos que presentar as súas curtas. Primeiro a categoría esta de educación especial, educación infantil e educación primaria. Ok, vale, xa estás preparado, genial. Xa podemos comenzar entón. Marc, mira, a primeira curta que imos visionaros, chega de Vigo. Os nenos e as nenas de segundo de educación primaria, do Colexio de Educación Infantil e Primaria do CEIP Canicouba.
que xa os escoitaches que están aquí, no Centro Social. E moi ben acompañados, por certo. Moitas grazas por vir hoxe aquí. Aquí, nesta curta, trata sobre un conto que tendes seguro que todos e todas vos na vosa biblioteca, no vosa biblioteca do centro. É un libro supercoñecido. Titúlase A princesa do Caurel. E trata sobre unha... Marc, me dixeches que estabas preparado. E que non, igual non escoitaches ben. Mira, a curta titúlase A princesa do Caurel, que é como o libro, A princesa do Caurel, está basado neste libro. É unha princesa que perde a súa pulseira. E esta curta vai sobre o Caurel. A ver, o alumnado de Canicouba, isto ten algo que ver coa vosa curta? Sí? Vale, pois nada, sigo entón. Que cousa máis rara. Bueno, verémola logo, a ver se ten de razón. A segunda curta que imos ver hoxe, nesta categoría, ven de Caldas de Reis. Do CI Plurilingüe San Clemente de César, nenos e nenas de terceiro de educación primaria. Titúlase Goza co teu Samaín. A ver que vos poñe Marc, Bueno. Aquí xa acertou un pouquiño máis, Nesta curta, bueno, nos explicarán, que xa casi che queda moi pouquiño para o Samaín, nos explicarán cal é a súa orixe. A orixe deste Samaín, o Halloween, bueno, eles o din moi claro na curta, a ver se tamén nos queda moi claro a nós despois de escoitala. Imos co terceira curta, vale? A terceira é do CI Plurilingüe do Carballal. Que tamén están na sala e que chegan de Marín. Son os nenos e as nenas de cuarto de primaria. Sí, xa o bichedes, verdad? Quinto, bueno, de quinto agora, claro, de quinto de primaria agora neste curso. Vale. Bueno, xa coñecedes a Mario, non? Este é Mario Teixugo. Nos contarán un pouquiño as súas aventuras e desventuras deste personaxe tan rarito que temos por aquí. Non é raro. Vale. Claro, non, é que... Claro, vos non o sabedes, é que se me esquecera. É que nos van a facer viaxar o ano 87. Por eso ten ese traxe tan peculiar, non? 73. Contei mal, entón. 1, 2, 3... Bueno, quedanos 2 desta categoría por presentar. Presentamos entón e damos a noraboa por chegar o CI Plurilingüe Feliciano Barrera de Ponte Areas. É o alumnado máis pequeno da Cala, primeiro de educación primaria, e eles titularon a súa curta O Cascabel da Gata, que anda por aquí abaixo. Eles e elas din que a súa curta é algo así como un conto canción ou unha curta videoclip. Non, é solamente para avisar, nada máis. Está feita cunha técnica que se chama stop motion. Que é isto de stop, foto, stop, foto, stop, foto. E así todo o rato. E nos queda unha, a última, curta por presentar. Ui, Marc, esta ten moito que ver contigo, Esta curta titúlase
O roubo da Mona Lisa. Aí temos o ladrón. Trata dun pintor, de Leonardo da Vinci. Esta curta chega de Abegondo, da Coruña, do alumnado, de sexto de primaria, que deben estar xa no instituto, do CI Plurilingüe San Marcos. O ladrón marchou. Anda por aquí. Son moi astutos. Pois nesta curta veremos a Leonardo da Vinci e máis a Mona Lisa en apuros, porque pasan problemas económicos. É unha curta moi de actualidade. Eu creo que xa os presentamos, xa podíamos ver as curtas, non? Que vos parecen? Sí? Pois un aplauso ben grande e deixámosvos ver as curtas. Pinto cara, pinto teño un porco de 25, teño un chivo que sabe falar, tamén sabe trompicar, son a princesa máis coi do lugar. Bonitiñas, vide comer. A miña pulseira. ¡Nee! Volve, chivo. Pero non corras, espérame. ¡Nee! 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 A cabra sempre tira ao monte. Onde estará? Pega, pega, pegarela. Puxo un ovo na portela. Puxo un, esvarou. Puxo dos, esvarou. Puxo tres, escalfou. ¡Nee! ¡Uf, qué fame me entro de tanto correr! ¿Qué pasou? Onde estará este? Espero que non se magoara se tope ben. Como pesa. Mari Karma. Vai, que Axuda. Imos axudala. Por que deberíamos axudala? Non ves que está pasando moi mal? Precisa un rescate de emergencia da patrulla Tacán. Gracias. Sabemos algo brillante por axudala. Que é? Dame a min, porfa. Dámonos un baño no río. Ai, a ti non che gusta a auga. Estás me chamando porca? Que manía tedes con que as gatas non nos bañamos? Iso son estereotipos da especie. Encántame a auga. Pois deixemos de darlle a lingua e pasemos ao chapuzón. Ui, ui, ui. Por fin algo para beber. Esta auga sabe a rayos. Ai, meu curriño, aí estás. ¡Princesa! Canto maldito da tua parte. Volvemos para o castelo. ¡Ven! Ui, non me sentou nada ben a auga do río
Canto me doe a barriguiña. Non te preocupes, non teñas medo, vouche dar un remedio. Espeto ferruxento saiu da porta do vento. A mí me cheirou. A mí me apestou. O bufo do cu de quen o botou. Ui, hai algo que brilla aí. Déixame ver, algo raro comeches. Non será a miña querida pulseira? Bótache un pezuño para limpalo, como agradecemento por salvarme. Nada que agradecer, collo o meu pano máxico e verás. Ta-ta-ta-chan! Nin príncipe nin pastor, eu só a resolvo a situación. Na tradición castrexa, a festa ao Samaín non tiña nada que ver co medo, tal e como se nos quere facer ver. Hai case 3000 anos, o pobo castrexo xa celebraba o Samaín, na noite do 31 de outubro. Ao comezo poñían as cabeiras dos seus inimigos iluminadas na alta dos muros. Mais adiante comenzaron a tallar nabos e remolaches para facer lanternas con eles. Así, protegíanse fronte aos espíritus dos defuntos, que paseaban esa noite polos camiños. Cando os irlandeses emigraron masivamente a Estados Unidos fuxindo da fame, no ano 1846 levaron consigo a tradición de tallar vexetais polo Samaín. Pero tiveron que chegar aos Estados Unidos para descubriren a escavada. Polo visto, en Irlanda non debía vela. Mira para aquí, que cousa bonita! E seguro que dar menos traballo que tallar remolachas. Lembras como nos dixaban os dedos? Perdidillos! Desde entón ata os nosos días continuamos coa tradición de colocar unha cabaza tallada e iluminada na porta das casas ou no alto dos muros. Ok, xa entendeu das cabazas, pero do truco ou trato que me dis? Eso mande USA. Pero que dis? Tito Leaches, my friend. O pobo castrexo deitaba a pedir comida polas casas da contorna na noite do 31 de Samaín, para que os espíritus dos defuntos tiveran que comer ao chegaren ás casas dos familiares que
caixón do profe Víctor e menudo chimpo. Mario uso chinchetas, o inspector na cadeira como se fose madeira. As fechaduras do cole bloqueou como cos que secaron ben. Volveu ser bo, pues Carmento amansou. Mario gañou o premio, o máis tarapelo, pros mestres un pesadelo. Xa sabedes, colegas, tede coidado co que apañades nos recreos. Pero estes nenos con can tiveron a xogar aquí? Ai, é un xurrillo, Os nenos e as nenas de primeiro do cole de Uláns imos contar un conto. Non é un conto, é unha canción. Pero conta unha historia. Pero ten música. Pois xa está, en vez de contar un conto, Imos cantar un conto. O cascabel da gata. Gata Benita, non sou a cascabel, bichiña reguleira, que farías ti con el? Sofaceiro, non verías por aquí, unha xouxere perdido, moi valioso para mí. Dous botóns e unha agulla, unha pinza para aguillas, tres peixóns e un pincel, e o ningún cascabel. Gata Benita, non sou a cascabel, bichiña reguleira, que farías ti con el? Sofaceiro, non verías ni barrido, nun lugar da casa, unha xouxere perdido, sonados de cristal, unha patata e un leal, tres machos e un cordel, pero ningún cascabel. Gata Benita, non sou a cascabel, bichiña reguleira, que farías ti con el? Nesa mesiña meseira non verías ti pasar, unha xouxere perdido que rabio fora a topar, cinco familias en fila, a vasolla tan tranquila, a gata con cascabel, e a gata xa sin el. Gata Benita, non sou a cascabel, bichiña reguleira, que farías ti con el? Peixes, peixiños, peixotes, vos que nada está ben, o meu a xouxere non vistes que anda
Esta curta fixémola As nenas e os nenos. E primeiro do CEIP Plurilingüe Feliciano Barrera. Ia, Leia, Jorge, Kai, Ainara, Petra, Rosalía, Iker, Artai, Laura, Marco, Izan, Naya. a letra e a música fixos a profe Alba. Sempre o mesmo. A xente volvese tola sacando fotos á Mona Lisa. Xa te digo, perdendo o tempo de sacar malas fotos, internet está cheo de perfeitos da Gioconda. Menos ler e máis atender a voso traballo. Se alguén roubara esta obra, sería unha catástrofe para o museo. Sí, señor director, desculpe. Disculpen, ¿por dónde está a saída? É pressionado a escaleira. Encontrase ben? Estou un pouco mareada, debe ser pola calor. Se quere, acompaña que tome aire. Se é tan amable. Temos que recuperar este retrato como sexa. Todo o mundo está a falar de roubo. Non se preocupe, o retrato aparecerá. Será mellor que busquemos pegadas dactilares na escena do crime. Se o retrato non aparece, será a fin deste museo. Unha das obras máis importantes da historia da arte. Un momento, ti fuches o que robaches a Mona Lisa. Non me parece ben. O pintor é antepasado meu. Non, nos, confúndeste. Eu estaba sacando a foto cando fixeches. Vale, está ben, fomos nós. Pero fixémolo porque estábamos arruinados. Non tiñamos cartos para comer. Espera, un segundo. Ti dixeches que Da Vinci era antepasado teu. Non vas creerlo, pero son eu Da Vinci. Visamos no tempo, unha historia moi longa de contar. Vale, sendo así, axudareivos a escapar. E propoño que veñades á miña aula. A escola é o último lugar onde van a buscar. Verdad? Leonardo da Vinci, un gran mestre do Renacemento, inventou o esfumato, que é unha técnica... Disculpe, pero non sei digno de tal honor. Digo, Leonardo non é digno de tal honor. O esfumato se inventaron mestres como Van Eyck e Van der Weyden. Como? Que estás dicindo? Van Eyck? Si, utiliza a técnica, por exemplo, no famoso caso chamado Home co turbante vermello. Vexo que se cree moi intelixente, pero aquí o que está dando clase son eu. Como se chama? Leonardo da Vila. Abandone a clase. Analicei as pegadas dactilares, non vas a creer de quen son. Ni idea. Son do propio Leonardo da Vinci. Que? Isto non ten ningún sentido. Parece bo, pero vou necesitar a miña experta en Da Vinci para que me asegure que é original. Andrea, necesito que me analices o cadro. Vexamos. A pincelada está moi conseguida e as cores son casi exactas. E o esfumato é maravilloso. Que conclusión sacas? Pois que non é original, é unha copia. Que? Estás de broma? Volve a miralo. Diante de ti está o seu autor. Por iso é unha copia. Leonardo hai xa séculos que morreu. Quero dicir que ele Leonardo... Da igual, non insistas. É unha boa copia. Pagarémola ben. Alto! Quedades todos detidos! Só temos unha pregunta.
Como sabes que esas pegadas son de Leonardo? El é Leonardo da Vinci, o creador do cadro. Entón, en teoría, non o roubou. E ela é a Mona Lisa. Viaxamos no tempo cunha máquina da miña invención. Estamos casados, pero quedamos arruinados. Non temos cartos para comer. Boa historia, pero non a trago. Escoitamos que eras moi boa falsificadora. Din que son a mellor. Podo falsificar cadros de calqueira autor, como Van Gogh, Picasso, Dalí... E a Da Vinci? Por suposto, son experta en Da Vinci. Falsifiquei varias veces cadros da Gioconda. Pois esta é a original. Propoñémosche un trato. Danos unha das túas falsificacións e vendes a original cos millóns que saques imos a medias. Paréceme un plan estupendo. Unha cousa máis. Que cousa? Dentro dunhas horas vannos arrestar por roubar o cadro e ti vas a ir a visitarnos ao cárcere con este aparello. Que é isto? Se te digo, non vas creerme, pero é unha máquina do tempo. Bueno, impresionantes estas curtas. Eu pensei que aquí estaba todos os equipos técnicos, o equipo de dirección, os equipos de sons, pero ademais tamén hai actores e actrices, que xa mirei por ali uns cuantos, Bueno, de verdade, noraboa a vos e tamén a todos os equipos docentes que vos acompañan e, bueno, chegan a facer estes produtos finais que vemos aquí. Un aplauso ben grande para esas curtas. Ahora chega, ¿no? Ahora é o momento, verdad? Ahora que sabimos as curtas, sí que é verdad que a Cabusa tiña que ver coa princesa do Caurel. Tiña de razón, é certo. Para saber quen foi o gañador desta categoría, vou a dar paso aquí ao escenario aos voluntarios e as voluntarias do Minific. Martín, podes poñer unha música simolona para que suban? Non podían faltar eles no Minific, evidentemente. Podedes aplaudirlles, Claro, que saibades que tanto no FIC como Minific hai voluntarios e voluntarias que axudan a que todo isto se poda levar a cabo. Eles son os que sentan o público, ou que se vos necesitades algo os avisades e eles vos axudan. Elas tamén, as que ademais están na taquilla, no carriño de merchandising, e agora son eles e ela aos que traen aquí os agasallos que lle van a corresponder ao gañador, o colexio gañador. Pero non vos preocupedes, porque quedar finalistas entre máis de 50 curtas que chegaron aquí ao Minific, eso xa é o máis do máis.
Moitas noraboas. E ademais, despois da gala, cando rematemos, ali fora, naquel fotocol tan molón de todos eses personaxes, que, por certo, están ilustrados por Marc, teredes todos os coles uns agasallos, o diploma e o lote de libros, vale? Que vos están agardando ali ao finalizar o acto. Pero para o gañador, vamos a ver, Juan, que nos traes por aquí? Uns libros. Uns libros? Mario, que máis ten o gañador? Unha pértiga. Unha pértiga e unha grabadora, non? Exacto, moi ben. E por aquí que máis hai? Un trofeo. Un trofeo, a ver, dalle a volta para que o vexan dende aquí, podes? É que é moi delicado porque é de cerámica. É a ánfora do FIC. Para dar este premio, imos chamar a María Rey, que é a que leva todo o verán e todo o ano preparando este minific, é membro do FIC, da Asociación FIC. Un aplauso para ela. Música. Bueno, voulle ceder o micro porque ahora é ela que ten que falar. Bo día, nome de todas e todos os que facemos o FICUEU, quero darvos a benvida e agradecervos o enorme esforzo que fixestedes por acompañarnos hoxe aquí en Bueu en sábado para festexar canda nós o audiovisual feito nos centros de ensino. Agardamos que disfrutedes moito desta xornada que preparamos con todo o noso agarimo para vos, que sodes os protagonistas e as protagonistas. Este é o voso premio porque sodes os finalistas da sección escolas do FICUEU 2023. Así que moitos parabéns a todos e a todas. Queremos agradecer á Fundación Novas o seu apoio a esta iniciativa. Hoxe Suso Portela non pode acompañarnos porque está de viaxe, pero dende aquí o noso agradecemento. E un agradecemento tamén a Calandraca Editora, que un ano máis apoia esta gala escolas e nos aporta os libros que ides levar para os vosos centros de ensino todos os finalistas e fai posible que contemos hoxe aquí coa maravillosa Olaya González como mestra de cerimonias e o artistazo Marta Eger, que está moi concentrado, debuxando e animando en directo e ao vivo esta gala. Olaya conta, Mari ilustra e pinta, e non podía faltar a música. Temos a Martín, o noso piano. Estamos listos, compañeiros, compañeiras? Bueno, sen máis vamos pasar a dar lectura ao veredicto do xurado, que o teño por aquí. Imos alá, Pola clarísima participación do alumnado en todo o proceso de creación e polo orixinal da proposta e a súa excelente realización, o premio a mellor curtametraxe de educación especial infantil e primaria deste FICUEU 2023 é para O roubo da Mona Lisa, do CEI Plurilingüe San Marcos. Subides, por favor, a recoller o voso premio. Voume colar un pouquiño por aquí.
Bueno, noraboa, A que nos podedes contar algo da curta? Alguén quere falar algo? Contarnos se foi fácil, se foi difícil. Foi un gran reto isto de viaxar no tempo, e manter aí a tensión todo o rato. Por aquí queríades falar? Contame, como te chamas? Egor. Que nos queres contar algún segredo da grabación ou algo que non te apetezca? Pues que era un pouco fácil, era divertido e me gustou este cine. Moi ben, un aplauso, non? Sí, claro. Como te chamas? Adrián. Adrián, contanos, ti que nos queres contar? Pois que esta grabación foi demasiado un pouco difícil. Os meus compañeiros máis eu fixémolo genial, nos lo pasámolo ben, pero sobre todo quero agradecer aos profesores, a Omar, que está aí, que foi nuestro director, e a la profesora de plástica, que aquí no está, que se llama Sara, por el tiempo que perdimos en su clase. Bueno, a ver. Imos puntualizar o tempo que invertiron na súa clase. Alguén máis de vos quere contar algo? Sí, moi ben. Contanos como te chamas primeiro, vale? Eu chamome Zaira e para nos todos foi moi interesante, gustounos e moitas gracias aos profesores, a todos e moitas gracias polo premio. E que se ti te implicas non é tan difícil facelo. Fantástico. Eu non podía rematar mellor esta sección. Se ti te implicas, non é tan difícil facelo. Un aplauso para os finalistas e os ganadores e moitas gracias por vir. Os acompañamos. Bueno, pois agora toca o turno secundaria. Imos entón coa categoría de secundaria, de acordo? Marc, estás preparado? Van as presentacións das curtas. Creo que aquí non vai ver cabuxa, Mirade, a primeira curta que imos a ver de secundaria chega de Coristanco, na Coruña, en San Roque, pero da Coruña, non o de aquí ao lado. Do CPI Alcalde Xosé Pichel, de nenos e nenas de cuarto da ESO. E a curta titúlase Mundo ao revés. Nesta curta, o alumnado reflexiona sobre a pregunta de ser heterosexual é normal? E aquí temos Mundo do revés, tal cual. Un aplauso, sí, claro. A seguinte curta é do IE Salvaterra do Miño, primeiro de bachillerato, e o título é Non estás soa, non cales, non te peches, non és a culpável.
Esta é unha curta a modo de vídeo publicitario a prol da saúde mental. A seguinte curta chega de Moaña, do IES ás Barsas. Eles están máis cerquiña, claro. É o alumnado de primeiro e terceiro da ESO e esta curta titúlase O conto da muller lamprea. Esta curta é un traballo feito polo Club Audiovisual que parte do texto de Iria Collazo. E a última curta finalista nesta categoría de secundaria tamén chega de Moaña, do IES ás Barsas, do alumnado de primeiro e terceiro da ESO e titúlase O vello máis o río. É unha animación baseada nun texto do escritor Ramón Otero Pedrallo. Eu creo que xa presentadas as curtas podíamos miralas, non? Sí, verdad? Pois recollemos aquí o atrezo e xa ao cine, pois. Home, horas de secundaria, habrá que miralas primeiro, non? Sí, veña, ala vamos entón. A ver, quero dicir algo, Xulio. Bueno, tío, non sei, é que rayo meti. Pero vou dicir porque creo que é importante, son os meus amigos, pero espero que non vos importe, espero que me entendades, vale? Nada, pois eso, aí vou. Son hetero. Non vos importa, non? Pensaba que iba a ser peor, non se ibas a decir. Tío, en serio non te importa? Non, lo dijiste a tus madres. No, ainda non, que me dé corte e non sei como decidir. Non tiempo, tranquilo. Que opinarán? E vos? Non esperaba, non pensei que fora desos. No, tío, bro, non marches. Meti... Outro... Joder. Bueno, espero que non lle digan aos demais. Nada, tranquilo. Tío, espero non perder a amizade. Non, pero hablo yo con ellos, vale, si non se lo dicen. É que se yo digo aos demais van me fazer a vida imposible, sabes? É complicado. Ya, lo entiendo. Bueno. Nos enteremos demais. Non, hablo yo con ellos, sí. Tranquilo. Ao final sabedes que pasou con María na cena? Que pasou? Parece que se liou na cervecería con unha chica de Carballo. Pola cara, pero ela non estaba con Lucía. Ao mellor, ainda non se sabe, creo que cortaron. Boa, pero eso non penso que María fixera eso. Pero van a deixar ou xa non deixar? Crees? Búscache María, podes vir? Sí. Hola. Bueno, nada, era para darche meu número polo de física e química. Pero pensei que xa o tiñas. No, entonces, bueno, podemos quedar e xa, bueno, para o traballo, e xa, bueno, xa imos falando. Ok, sin problema. Vale. Chao. Tía, ¿qué te dijo?
Dome o número para facer o traballo de física e química. O traballo de física e química. Pois tamén o tedes que facer, chulos. Sí, pero non con María. Viches ten como que te ver. mira. Mírate como jeans. Mírame como unha persona normal. No, a Inés gustalle. Sí, estas dúas xa verás, van a acabar xuntas. Moi sortilla. Estarás contenta? Con María, exacto. Unha máis guapa da escola. Estas dúas van a acabar xuntas, xa verás. Sí. Estarás contenta? Espero non molestarche. Interrompín algo? No, estábamos baixando. Vale. Teño algo que dicirche, espero que non che moleste, que non che incomode, pero creo que se levo querendo dicirche moito tempo. Bueno, a ver, gustas? Anda. Que gusto cheo tamén ou non ou... É que estou con María. Ah, sí? Sí, bueno, non sei se o sabías. Non sei. Vale. Bueno. Estamos esperando. Ah, é verdade. Interrompo algo? No, seu. Vale. Chao. Vale, veña. Chao, chao, chao. Cinto. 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 ¿Qué sientes? ¿Qué sientes? Fame, ledicia, medo, amor, dor, celos. Farto, tonto, ledo, simple, grande, pequeño. Fame, ledicia, medo, amor, dor, celos. Farto, tonto, ledo, simple, grande, pequeño. Siento que esta dor me pesa, que o meu peito atraviesa. Siento que esta dor me pesa, que o meu peito atraviesa. Siento que esta dor me pesa, que o meu peito atraviesa. Siento que esta dor me pesa, que o meu peito atraviesa. Coñecín unha vez un lugar onde as árbores foran desterradas. Desterradas? Como se pode desterrar unha árbore? No lugar que eu coñecín medraban freixos e abeleiras, castiñeiros e carballos. Os loureiros enchían o monte do seu arrecendo e as vagas vermellas dos acibros zarrapicaban a escuridade.
coa súa cor. Aqueles bosques eran selvas, albergaban esquíos, xabaríns e corzos. As lampreas e as troitas nadaban nas augas dos ríos que as árbores protexían. A nai natureza é unha funambulista, pero se cae non hai rede que a poida salvar. Un día, pouco a pouco, como unha invasión, comezou a chegar a ese fermoso lugar un exército de paus. Un exército de paus? Daquela chamábanse eucaliptos. Os eucaliptos eran árbores creadas pola nai funambulista, pero para latitudes moi afastadas de nós, con outras formas de vida e outros tipos de terreo, e outros animais que aquí nunca existiron. O exército de eucaliptos era implacable. Penetraba con determinación na terra e exterminaba todo rastro de vida que atopase ao seu paso. Insectos, matogueiras, outras árbores. A terra secaba e a paisaxe tornábase uniforme e pulcra. E iso non é bo? Non, queridos. A nai natureza, igual que a nai arte, saben que a pulcridade é necesaria. Para crear hai que mancharse, e elas seguen a súa propia orde. Unha orde que nos coñecemos, pero que debemos respectar. E cal é esa orde? A orde da vida. Un día, o exército de eucaliptos conseguiu facerse tan grande que as outras árbores quedaron nun recuncho, abandonadas e soas. Os seres humanos non vían problemas nisto, pois a partir da madeira dos eucaliptos podían conseguir o que daquela máis precisaban. E que era iso, muller lamprea? Os cartos, así que fabricaron grandes fábricas que contaminaban o ceo e o mar. A xente enfermaba e alimentábase con veleno. Isto non parecía importarlle a moita xente, pero cada vez menos. Iso sí, a que non lle importaba eran os que tiñan cartos. Pero como pode ser? Tal e como vos lo conto. En medio de un día caloroso de verán, unha chispa desprendeuse de un lóstrego e caeu en medio do exército de eucaliptos. A súa madeira era tan inflamable que as lapas se transmitían raudas duns a outros, como se fosen cadeas de mistos en equilibrio sobre o chan. O lume fixo arder casas e matou miles de animais. O aire era irrespirable e a xente non era quen de apagar aquel incendio que nunca deixaba de propagarse. Ata que chegou ao recuncho onde quedaran as outras árbores desprezadas. Elas sempre souberan o que había que facer. Onde elas medraran, a terra estaba húmida e sombría, así que cando o lume intentou adentrarse naquel círculo de vida, soubo que naquel lugar non tería posibilidades e pouco a pouco rendeuse esmorecendo cada vez máis ata apagarse, deixando detrás del un regueiro de cinzas e destrucción. E así foi como se deron de conta? Pois non! Pero como pode ser posible? Pois tal e como vos lo conto. Tivo que suceder unha vez e outra e 100.000 veces máis ata que a xente se decatou de que o que daba vida, saúde e alimento tamén era o xerme da prosperidade e de que os cartos rápidos de uns son a morte lenta para os outros. A min de neno gostábame aquel vello. Mireino a primeira vez pola ponte dos Frades. Daquela, aínda non se tiña feito a estrada.
ruxía o vento doutro xeito nos carballizos polo mes dos Santos. Eu andaba polo segundo ou terceiro ano do instituto. Atopei unha semellanza entre os vieiros aburatados e esnaquizados polas arrolladas e a familia do vello. Tamén lucía nos ollos claros algunha relembranza de estrela, como nas pozarcas das laxes. E fatigábame con certa ledicia de froito acedo, maxinándose as pozarcas e regos da faciana do vello eran obra do tempo ou das mágoas. Semellante a un pobre aos lonxes, cando na costa levaba o peso do ceo e do mundo, rubindo sin saber se acariñaba a testa dun can ou acenaba de lonxe aos labradores para saber dos camiños. Eu fun tras del porque cadrou, e tamén porque quixen. Andaba coa resaca en Santa Cruz. A miña xente mandou recado dende abaixo para que baixara co cachicán, que teña rubido a procurar non sei que cousas. Pero eu deixei no ir, e cando albisquei o vello, que non era releiro no camiñar, fun a pos del, polos eidos, vixiando de cando en cando por riba das capias dos vellos muros edrentos, ou por entre os piornos e xesteiras das sebes. Adiantaba o home con andar calcado. O seu bastón preguntaba cousas ás pedras, ás albres, e eles cecais contestaran. Era un bello bastón de paseante illado. Foi considerado o vagantío da ribeira. O ancián, falando consigo mismo, dixo: por fin, e desposeído de tantas cousas, chego a realizar a miña vida. Non me estou queixando. Todos eles foron precisos para este gozo sereno, e este mel que me fai esquencer suar. O tempo de me relembrar como brillantes fíos de auga na encosta, todas as horas e cecais os intres do meu longo vivir. As arboredas e as capias das paredes e os asucamentos das arrolladas nos camiños gardaron as palabras. Eu, como o alumno da escola ribeirá, tamén. Bueno, fantásticas curtas tamén, Esta xente de secundaria, un aplauso para eles entón. Imos aló. Martín, necesitamos, por favor, esa música tan molona para que cheguen aquí arriba esas voluntarias cos agasallos para poder dar o premio á categoría de secundaria. Bueno, fantástico, Eu creo que dentro de nada estemos aquí presentando a gala, que esa sería fantástico de los fantásticos. Minific presentado por nenos e nenas. Hai que tomar nota disto, Xa está resoplando, así que xa lles vou a preguntar que nos traen. Carmen, contanos, que nos traes ti por aquí? O trofeo. O trofeo. Elisa? Un trípode. Un trípode. Bueno, para que o ano que ven mande máis cousas, verdad? Silvia, que nos traes ti? Uns libros de Calandraca. E o lote de libros. Pois entón,
xa que son os lotes de libros de Calandraca, vamos a pedirlle a Paz Castro, que forma parte do equipo de Calandraca, que veña a contarnos quen é o instituto gañador desta categoría. Adiante, música! Pásolle o honor. Grazas, Olaya. Polo compromiso e a maneira de abordar unha temática tan complexa e pola orixinal posta en escena, conxugando magistralmente na montaxe, a composición musical e a linguaxe cinematográfica, o premio a mellor curtametraxe de educación secundaria é para Non estás soa, non cales, non te peches, non és a culpable. Doi é Salvaterra de Miño. Moitos parabéns. Bueno, noraboa, se nos poñían aí o pel de galiña con esta curta. Parabéns. Un poquinho para diante, porque creo que este é un poquinho oscuro, non se vos ve ben e se vos ten que ver ben con este vídeo publicitario, esta curta tan increíble. Que nos quere contar algo? Nos queredes... Ah, por alá. Bueno, vou a pasar por diante. Vosa, como te chamas? Anaí. Anaí. Contanos. Pois, nada, antes que nada, agradecer a Breu, ao Departamento de Galego, a Esther e a César, que non está hoxe aquí. Nada, este vídeo fixémolo para a Semana da Ciencia, que o tema deste ano era a saúde mental. E nada, fixémolo pois a raíz de ler o libro de Un elefante na sala de estar, de Berta Dávila. Pois, iso sería todo, a verdad. Un aplauso ben grande. Alguén quere contar algo? Dicir algo máis? Algún secreto? Algunha cousa que nos queredes desvelar? Por ali, por aquí tes que falar e dicir algo, din. Contanos. Bueno, primeiro, moitísimas grazas polo premio. En nome de todo IES Salvaterra, como contou a miña exalumna Anaí, todo isto xurdiu a partir da lectura de un libro de Berta Dávila, que é Un elefante na sala de estar, trata pois o suicidio, a partir tamén da Semana da Ciencia que se celebra todos os anos no IES Salvaterra, pois ideei un proxecto para combinar pois a temática, a literatura galega e a dinamización pola lingua, evidentemente. Todo grazas a estes exalumnos que teño, solamente darlle as grazas por meterse comigo neste proxecto e en todo isto. Grazas. Pois con todas estas entregas dos premios chegamos ao fin desta gala. Soamente queda que todos os coles e os institutos que fuchedes finalistas poidades recibir o voso agasallo e a foto no fotocol de fora. Así que con isto
Douvos as grazas a todos e a todas por vir, os coles, noravos equipos docentes de novo, as familias por estar aquí a acompañarnos, o FIC Bueu, evidentemente, por darnos a oportunidade de estar hoxe aquí e facer unha educación diferente, e o Concello de Bueu, porque aquí estamos tamén gracias a eles. Un aplauso ben grande para todos vos. Pois agora non nos queda máis que invitarnos a que sigades celebrando ou participando neste festival con todas as actividades que o equipo Minific ten preparadas para vos, que vos acordades, non? Era ás 4 o Obradoiro, ás 5 o concerto de Pacolas e ás 6:30 as curtas en familia. Pero unha cousa, para que poidades sacar a foto fora tranquilamente e recibir tranquilamente ese superdiploma de finalistas, vos, os voluntarios e as voluntarias que andan por aí, vanme axudar a dicirvos cando vos toca sair a recibir eses premios. Vale? Entón facemos unha cousa. Mentras nos agardamos aquí, podíamos facer algo, non, Martín? Que che parece que podamos facer para que esta espera sexa así un pouco máis levadeira? Eu teño un xogo preparado para todos que teño unhas cancións que vos tendes que adiviñar. Pero hai unhas normas. Cando eu acabe de tocar, podedes levantar a man, pero mentras eu este tocando, tendes que estar calados. Evidentemente, senón non podemos escoitar a música. Un aplauso para ese xogo tamén, hombre, claro. E Marti, nos podes acompañar como sempre, verdad, neste xogo? Bueno, non sei que cole ten que sair ou se podemos facer que xoguen polo menos a primeira canción. Vale? Que xoguen a primeira, polo menos, non? Os voluntarios e as voluntarias que están por aquí vos van a ir pasando o micro, vale? Así que, como dixo Martín, se vos soa de algo, levantades a man, pero deixade seguir escoitando, vale? Estamos, Martín, ti xa estás? Marti, xa estás? Guau, xa está listo. Adentro música. A canción, creo que da película Up, ¿no? Correcto. Bueno, que rápidas sodes, moi ben. Pois mirade, o fotocall está preparado xa para que saia o CEIP San Clemente, CEIP plurilingüe, San Clemente de César. Un aplauso moi grande para eles e para elas. Parabéns. Eso, collede todo e non vos deixades nada. De todas maneiras, se vos deixades algo, estamos por aquí todo o día. Non vos preocupedes. Martín, seguinte. Adiante.
Esta creo que é moi difícil, Martín. Ah, por aquí hai unha man levantada e por ali tamén. Adiante, Elisa. Noche de paz. Noche de paz. Casi, din por aquí. O poñedes difícil, eh? La Bella y la Bestia. Casi. Seguinte. Ah. Por aquí diante. El Rey León. Moi ben. Chamamos ahora entón o CI plurilingüe Feliciano Barrera. Un aplauso para eles, moitas grazas. Enhoraboa. Bueno, Martín, agora despois do Rei León, outra máis. Aquí esta xa é máis coñecida, eh? Juan, adiante. Pasa o micro por aí, por favor, voluntario. La de Baiana. Ui, moi ben. Que? Outra? Seguimos adiviñando? Se oiga. Parabéns. Martín, vamos co seguinte entón. Preparados e preparadas? Marc, non te está dando tempo a facer ningunha pista, eh? A dar pistas. Aquí acertan enseguida. Adiante, Martín, cando queiras.
Por suposto. Bueno, Silvia, adiante que hai un montón de mans levantadas. De feito, levantaron a man antes que os maiores, eh? Bohemian Rhapsody. Sí. Moi boa cultura musical, así da gusto. Fotocall libre. Parabéns ao CEIP Canicouba, que pode pasar a recoller o seu diploma e os seus agasallos. Unha parte forte para eles. Outra máis? Veña, por suposto, din. Adiante, Martín. Carmen, cando queiras. La Llorona. Moi ben. Outra máis? Veña, di Martín, veña. Non sei se te moito máis preparado, eh? Unha máis? Veña, adiante. Que esta era difícil, non vexo ningunha man. Ali, mira, Elisa, Elisa, Elisa. Ai, hai unha man levantada por este lado. E o ten moi claro, parece, eh? ¿Hay un amigo en mí? Sí. Bueno, os coles que quedades aquí creo que vos xa tendes diploma, a que sí?
esa tendes os agasallos, verdad? Pois, cando o fotocol estea libre, un minutiño, hai algo máis por aí? Xa está, non? Podíamos repartir algunha, non? Ai, mira, fantástico, me encanta isto. Pero se non a temos preparada. Non te preocupes, para o ano anotamos, vale? Ok. Pois elixe ti a que queiras. A que máis te guste de todas. Bueno, pois con isto agradecémosvos de novo e damos a enhoraboa por eses premios. Parabéns e a seguir todo dereitiño. Grazas, un aplauso para vos.